Cheguei hoxe ás 10 da mañá para ir ensayando un pouco, pero... Profesor Tobío, moi boa tarde, que tal? Boa tarde, como estás? Moi ben. Como se nos presenta o verán, profesor? Que hai tempo que non che pedimos algunha predicción. Bueno, algunha intuición. Eu penso que todo dependerá de como saíamos da Semana Santa. En función de eso faremos unha predicción. Hai lío agora ca Semana Santa. Tamén chegará Eurovisión que se celebra o día 18 de maio. Bueno, entendo que vai ser con todas as medidas de precaución, pero... Sí, anunciouse que se iba a celebrar con máscaras, con todos os protocolos. Vai ser unha Eurovisión diferente. Logo falaremos tamén con Blas Cantó, que representará a España este ano en Eurovisión un poquinho máis adiante, que faga tamén, que lle demos consellos aquí tanto a Roberto, a Inma como a Raquel que cantarán conosco. Pero tamén nos sorprendeu moito, non sei que opinará tú, Vío, dun concerto que se vai celebrar en Barcelona o 27 de marzo no Palau Sant Jordi, do grupo Love of Lesbian. Vai ser para 5.000 persoas, todo o mundo a priori ten que ir con PCR e está sendo un experimento do que antes non tiñamos noticia. De momento non houbera algo parecido. E que opinas? Bueno, este tipo de experimentos, sempre cando veñan validados, ¿no? Todos os centros deben realizar un test de antíxenos e levar unha mascarilla FFP2. Esas son as normas para asistir ao concerto. Mentras haxa, pois, digamos, isto veña apoiado, ¿no? por algún organismo oficial que o permita e que de alguna maneira pois isto serva para aprender, no, do que se debe e non se debe facer, pois eu penso ben, eso xa se fixo algo parecido, fixose en Alemanha, en outros países, no? Fixeronse este tipo de concertos para tratar de avaliar como... Que seña en espacios pechados, non? O aire libre parecería como moito máis fácil, porque está claro que a transmisión non ten nada que ver o aire libre con pechado. No, claro, a transmisión por aerosois é moito máis difícil que se dea no aire libre que en lugares pechados, claro. Sí, en calquer caso, sí que sorprende porque vai ser unha experiencia pois, o máis semellante a un concerto que viviremos antes. Nós tamén hoxe no noso tema de Eurovisión imos ter o noso particular xurado, temos galegos repartidos por Suecia, por Reino Unido tamén, por Alemanha. Ese vai ser que hai xurado tamén. Aquí facémoslo todo no tope de gama, aí non choremos. E aparte dos mellores xurados de Europa continental, que hoxe vos van a avaliar, a ti, a Inma e tamén a Raquel que vos vai cantar. Pero Inma Morandeira tamén vai cantar. Inma vai cantar, non sei o que, nin como, nin por qué, pero tempo pinta. Nada pode sair mal, Tempo pinta. E recordad que falaremos con Blas Cantó, representante de España en Eurovisión, falaremos con Blas Cantó, que é un chaval magnífico, falaremos con él para que nos conte como vai ser esa Eurovisión tan especial deste ano, non? Este festival. Hoxe traes maxia, tu Vío, traes experimento, non? Traemos un desafío matemático que... semellante a maxia, sí, digamos que é maxia. Ou faremos creer que é maxia e despois xa vos direi o de sempre de que isto non é maxia, isto é ciencia. Vale, bien. Na universidade xa empezaron a volver os chavales ás clases, non? Sí, xa empezaron. Por certo, fixeron os test de antíxenos, o cribado de antíxenos, asistiron creo que eran dos 60.000 que foron convocados, asistiron 30.000, o 50%. Bueno, non sei se está ben ou está mal, e dos 30.000 que asistiron, 15 positivos. Test de antíxenos fixeron todos. Está ben, os cribados eu creo que aínda que dé un pouco de preguiza, hai que ir aos cribados, porque eu creo que é importante por saber, mira, aí apareceu, non chega nin ao 0,1%, pero bueno, apareceron 15 asintomáticos que se quitan. Sí, bueno, eso pode salvar que se peche un centro inteiro, non? Precisamente falando de cribados, ás 3, aí hora e pouco máis, comezaba exactamente no Concello de Boborás, na comarca de buscando unha vacina para a tosferina, que eu non sei nin o que é a tosferina, é unha enfermedade, supoño. Bueno, sí, que afecta o sistema nervioso, sí. Pois aí está outra investigadora que está traballando fora. E tu Vío cun cu na mão, que non sei para que ten. Ese é o reto, que nos va a facer? Bueno, hai un desafío matemático. Eu vou a tentar de averiguar o número de voltas que llides dar a este dado vos. Bueno. Como? Nós dámoslle voltas o que nos dé a gana e ti sabes as voltas que lle demos? Vou ter os ollos tapados. Sin ver, sin nada. Exacto. E vamos a tratar de averiguar cantas voltas lle dades o dado. E, por suposto, isto non é maxia, ciencia, non? Descubriremos despois por que eu vou a saber cantas voltas lle dades. Despois descubriremos por que é tan listo. Porque fuche capaz de ver, non? Bueno, a veces con mirar en internet é suficiente, non? Estaremos pendentes a ver se falla o tu Vío ou non, que casi o que máis nos gusta. Tamén falaremos dos códigos QR. Os hostaleiros que están moi preocupados por a súa implantación, eles están obrigados, non así, os clientes dos negocios. Por iso falar para coñecer a opinión de Cheche Real, o presidente da Asociación de Hostaleiros de Lugo. Falaremos con el nuns minutiños. En 6, creo, 6, sí, publicidade e... 6 minutos, lo vemos agora mesmo. Para preguntar calquera dúbida que teñan, sexa do sol, de lunares, de calquera cousa da pel, temos con noso dermatólogo e poden preguntarlle calquera dúbida que teñan. Para iso estamos aquí.
E xa vamos co experimento, ou que vas? Non, antes é que estou vendo as imaxes de sol, non sei se no caso de tu vídeo o pasado fin de semana aproveitaches para dar unha volta polas terrazas e como as biches, ou como crees que van a estar esta semana, se imos a comportarnos un pouco mellor, non sei se Eu penso que todos aprendimos moito destes últimos meses, temos bastante claro como hai que facer as cousas, mentras esteamos nas terrazas a probabilidade de contagio vai ser moito menor, porque imos a estar fora, non dentro do local. Penso que xa todos sabemos como temos que actuar. Temos un máster feito xa en iso. Perfecto, facémoslo mellor, pero mal, pero cada vez mellor. Facémoslo cada vez mellor, sí, eso seguro. E a máis a xente sabe da necesidade de facer ben as cousas. E a única maneira, facelo ben para que a hostalaría poda seguir aberta, senón é imposible. Sí, unha desas medidas precisamente para que a hostelería poida seguir funcionando e facelo con seguridade é a implantación dos códigos. Porque esta enfermidade é terrible, dicía antes a microbióloga, é terrible, parece un virus diseñado nun laboratorio dunha película. Non, porque é espectacular. É que este vídeo, isto é non. Bueno, é un deses casos nos que como científico, nos cales a realidade supera a ficción, eso claro, sí, está claro. Pero a saúde é importante porque hai xente que vive que para poñer un prato na mesa de comer precisa desto. Bueno, está claro. ¿No? No caso concreto dos QR que comentábamos, eu penso que a utilidade é alta, está claro que son útiles, pero a obligatoriedade de que os clientes teñan que registrarse desta maneira, eu non o vexo realmente. Non penso que... No, eso vai ser complicado. Penso que non debería ser obligatorio, pero sí entendo que a xente que quera contribuir, pois o poda facer. Afondemos no debate. Por que non debería ser obligatorio? É que eu creo que se non é obligatorio... A mí me gustaría que cando estou tomando eu algo, que todos que están ali tomando algo, ou verán pasado algo, por si dá positivo para a semana que ven a mí me avisen, oye, deu positivo unha persona en tal sitio que estuvo usted. Pois voume chama para facer unha prueba, ou fame un cribado ou algo, non? Por todos. Bueno, penso que detrás de todo isto hai máis intereses que solamente sanitarios. A mí non me gusta, a mí particularmente non me gusta que se trafique con a miña información, non me gusta que se sepa onde estou, onde estiven, o que fixen. Pero tú se cree que... No, é un problema, sí, é un problema, claro. Entón, bueno, é algo que ter en conta. Entonces, penso porque está vulnerando un pouco a túa... Debería ser obrigatorio, pero ti deberías, bueno, pues participar polo ben común e facelo, pero, bueno, eu faríao, quero dicir. Coste que en principio é de forma anónima, non? Tú tes un código e tal. Bueno, sí, de forma anónima, pero xa sabemos que isto non é anónimo, en realidad. Pero vos non credes que xa teñen todos Google e xa saben todo de nós o que teñen que saber? Eu creo que xa saben todo. Sí, claro. A mí igual que teñen os datos todo o mundo, da igual. Eu creo que... Me echaban 3 ou 4 veces ao día, quero usted, non sei, non quero nada, pero sigue me chamando. Non pode. Algo complicado. A ver se máis doado do experimento de Tubio, por lo menos adiviñar algo. Espera, que primeiro vos vou ensinar como vai o chollo, vale? Despois chamase chollo, técnicamente. É un chollo. Me gusta moito chollos. Na linguaxe científica. A ver, imos a facer un xogo matemático, por chamalo de alguma maneira. Ainda que isto vai parecerse máis a un truco de magia que a un xogo matemático, pero é un xogo matemático. Aquí temos un dado, vale? Un dado que ademais é exactamente, bueno, que reflicte perfectamente o que veñen ser cada un dos puntos dun dado pois homologado, de acordo? Un dado ten 6 caras, ¿no? Si pero ten 4 voltas, é un cubo, ¿no? Entón, se eu vos digo que lle deades a este dado un cuarto de volta quere dicir isto, de acordo? Aquí marquei pois bueno, para que non vos saíades do sitio, ¿no? Pois para min eso sería un cuarto de volta. Un cuarto de volta, non? Son 4 caras por cada... Un cuarto de volta, pum. Outro cuarto de volta, pum. Entón, eu vamos a pedir que lle deades o dado cuartos de volta. Cuarto de volta, outro cuarto de volta. Se vos pido 10, son 10, ¿no? 10 veces que movedes o dado, da igual nun sentido que non. Da igual para onde vos que irades, pero ides a mover. Ti pides non se nos damos. Eu o que vou a tratar de averiguar, vou a ter os ollos vendados, vou a tratar de averiguar se lle dades tantas voltas ou máis ou menos, ¿no? Irémoslo vendo sobre a marcha, daremos conta do que vos quero dicir, pero eu vos a pedir que lle dades cuartos de volta o dado, ides a empezar dando 10 cuartos de volta, e despois vos vou a pedir que lle dades unha máis ou non, é decisión vosa. Eu vou adivinar se lle destes ou non lle destes, de acordo? E tú non podes mirar nada, entendo, non? Eu vou a ter os ollos tapados, solamente vou a ver a posición do dado principio e a posición do dado final. Non, pero ponte ali sentado, non quero que vexas nada. Non, naquel, onde están ali? Onde está a mesita? Ali, ponte pala. Bueno, seguro? Sí, aí, ese é o sitio para ti. En cal dos dous, cal é o mellor? Mirando pala. O que máis, eu non me fío de tu vídeo. Home, esta mesita un pouquiño... Pero espera, que teño que ver o dado, home. É que non me sabe nada desde aquí. Ten 6 por riba. Venga, de acordo. Esa é a posición, de acordo?
Ten o 6. Esa é a posición, non podedes movelo de aí. Ya está, tranquilo. Vale. Vale, veña, entón, agora o que imos a facer, eu vou a tapar os ollos, Sí, sí. e vos irdes a dar 10 cuartos de volta, de acordo? 10. Vale, Pues non mo 10 cuartos de Tapa volta. os ollos. Veña, Tapa os ollos. teño os dos tapados. Rodrigo, dalle 10, veña. 10. Como lles dou? Dime tú Como por un queires, que lado. máis dá. Dalle 10 que total vai a adivinar igual. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10 cuartos de volta. Vale, estou escoitando os cuartos de volta, porque ahora que vos vou a pedir é que Como nas deades badaladas. ou non un cuarto de volta máis. É decisión vosa, eu non vou a saber. Vou a tapar os oídos porque estou escoitando o dado, de Os acordo? cuartos escoítanse sempre, Entón, nas badaladas. No, espera, non tapes nada. Se lla damos, vamos a dar sin que os coites, non te De preocupes. acordo, bueno, É decisión veña. nosa darlle unha volta ou non. Sí, entón é decisión vosa, de acordo? Sí, sí, bueno, estámoslo decidindo, estámoslo falando, estamos Vale. reunindo os compañeros de comisión, o UGT, e vamos ver agora se lle damos ou non. Telo? En principio estaría xa. En principio Está? estaría, sí, sí, sí. Vale, Que faz? Pa que quitas? pois ahora teño que averiguar se destes ou non destes un cuarto de volta. Mais, Vale, vale. Pensei Vale, que ibas a vale, adivinar vale, que vale. número había aquí arriba. eh? Ah, no. Pensei que ibas a adivinar que número... De acordo. Ahora tens que adivinar se lle damos ou non ese cuarto de volta de máis. Vale, Salvador acaba de sí conectar. que yo destes, Sí que yo demos. sí, O cuarto de volta. sí, Porque Pero un cuarto de volta, o sea, un cuarto de volta era mover unha cara polo menos, non? sí. E ti crees que lle demos? Eu penso que sí, e se non yo destes algo fiestes mal. E por que crees que lle demos un cuarto de volta máis? non yo destes entón? Sí, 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 sí. No, claro. Ya estoy. temos aí as superlentas, o queres Vale, ver? no, pero Tenemos imos a a seguir. repetición, compañeros. Foi correcto, destes un cuarto de volta. Sí. É que eu quería que resolver que as imaxes si as temos, si Veña, non, pero non. é que imos a Temos as seguir imaxes aínda. do último cuarto de volta. Mira, valo ver aí, tú, valo ver aí. Aí están os movimentos Demos yo despacio para que non escoitaras nada. De acordo. Entonces sí que yo destes. e ese é efectivamente o Pero último eso- cuarto eso de foi volta. cuarto de Seguimos. volta. Outros 10 máis, Claro, veña. solo lle din isto. Era para fazer así ao zorro, a ver si isto non valía, pero... Estades? Que vas a facer? Vale, outros Outra 10 vez? máis, veña. Pero si te quedou claro que o sabes facer. Dalle outra vez. 10 máis. tío. Dalle 2. Como dous? A ver, 2 cuartos ahora de volta. imos a reducilo para facer menos vale, tempo vale, na vale. televisión. Sí, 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 sí. Vale, gracias. Vamos Veña, a facer dalle dous. anti-televisivo, pero non moito. Dalle 2. Vale, Dous dúas. máis. Sí. Pois veña. Unha e dúas. De acordo. Vale. Entonces, ahora vou a dar a opción de dar outro máis ou non? Podemos lle dar outro máis ou non? Sí. Por ejemplo. Veña. Está? Sí. Sí, quedou un pouco así, pero... Que miras, tu que miras? Non lle distedes outro. No, pero Bueno. pensamos en darlle, eh? Pero non lle destes. No, non lle Veña, outros 2 máis, va. Pero explícanos como o faz. Roberto, Outros dos ele máis. está pasando ben así, está disfrutando, pues Dalle nos outros dos deixámoslo máis. gozar, A ver. facemos o que ele diga, Pero non hai damos, problema espera, damos outros 2 máis ou non? Cantas... Vos mandades, eu son No, no, mandado. eu quero que me Veña, va. expliques. Dalle outros 2 máis. Que tío. Outras dúas. Dalle. Está? No, non lle faz Espera, trampa, espera, faz trampa, Entonces, peta. fixestedes 2 máis? Sí, dúas. Sí, dúas. Entonces, ahora a cousa é que podedes dar outros 2 máis se queredes ou non? Xa está, xa lle demos. Non lle destedes outro. Pois ahora explícanos como o faz. Pois dinos como rompemos o dado xa. Podemos seguir. Bueno, vou para aí entonces ahora, non? Sí, sí, A para dentro cousa é ben sinxela. Explícao despacio, eh? Isto vai me costar entender que eu sou moi malo en matemáticas. Por que está orientado así o dado? Está orientado para que vos podades ver na casa vense estas 3 caras que tedes no fronte, non? De acordo? Entonces, o único que tedes que ver é si a suma desta cara, desta cara e desta cara, es decir, as 3 que tedes no fronte, é par ou impar. Porque cada vez que vos, neste caso, pois tedes 4 máis 5 máis 1. Entón, é par, de acordo? A suma é par. Se vos estades 10 voltas, ou 2, ou 4, ou 6, vais a manter exactamente Par. par. Se damos impar, Se dades impar, cambia a impar. vai a impar, non? Entón, é unha forma de, bueno, de abrallar un pouco a xente que este con vos en ese momento, porque sempre ides acertar, sempre que o fagan ben e non vos engañen, si o número de voltas, de cuartos de volta que se dá é un número par, vais a manter exactamente o estatus que tiñades no primeiro momento. E iso por que pasa? Bueno, eso pasa simplemente por como Pola está configuración, pola disposición o dado das- configurado e como está distribuído, ¿no? Cantos cafés lle pagarían a tu vida a conta de facer este xogo, de apostar así unha volta de algo?
Pois non te creas que moitos, Non usas así para este truco, non usas así para gañar os cafés con os amigos, para ligar ou para... No, para ligar tampouco. E depois dicen que as matemáticas non valen para nada. Mira, valen para perder o tempo. Bueno, mira, dámolle dúas voltas moito tempo, é bonito, non? E sobre todo para avivar a mente, non? É dicir, isto fai traballar a mente, porque tens que recordar se ir a é un xogo bonito para enseñar aos rapaces os cativos na casa. Todos podedes facelo na casa, con un dado que teñades na casa podedes facelo, de acordo? Moitas gracias, profesor. A vos. Vémonos a semana que ven. Moi ben. Moitas gracias. Claro. Se a sorte é boa. Vamos onde Antón, que quedou ca súa operación a metade, ese comando crema estaba carburando, pintaba moi ben a primeira